exercicio temos que completar con palabras as diferentes frases que temos, non? Entón, por exemplo, temos que que temos que facer cando para socorrer a un ferido, a un queimado, concretamente. Pois temos que afastalo do perigo da fonte de, neste caso, que palabra pode ser? É unha palabra que está relacionada con fogo, líquido quente, produto químico, electricidade, etc. E nos dá unha forma de enerxía desprendida. Ok, pois eso é a calor, de acordo? Apaga as chamas, fai rodar o ferido, no, a parte máis baixa, bueno, pois será no chan, non? Sabemos que temos que facer rodar o frío no chan, cubrir cunha manta ou usar auga extintor, non uses auga con certos produtos químicos que reaccionan violentamente, e non lle quites a roupa, non sendo que sexan o líquido empregado na teixola para freír en plural sería aceites quentes e sólidos, gases e líquidos, neste caso, penetrantes que sigan afondando na pel. Entonces agora tal, o 37 porque non escribín ben líquidos, se escribo ben líquidos, check, 48% porque foi no segundo intento. Entón, así vemos o resultado deste exercicio. Neste outro exercicio temos o procedemento a seguir nun accidente. Entonces, pois, temos protexer, avisar e socorrer. Protexer, temos que unir cada unha das definicións co que significa, non? Pois protexer é tomar as medidas ou actuar para evitar que alguén ou algo sufra un dano, perigo ou deterioro, implica cuidar, resgardar ou defender ante amenaza potencial ou real. Tes que permanecer con el, dito de outra forma. E sempre intentando, por suposto, primeiro de nada, eliminar ese risco e logo permanecer con el. Avisar é comunicar a aquel unha información ou perigo ou circunstancia que descoñece co fin de que teña en conta previa en consecuencia, e socorrer que é prestar axuda ou asistencia inmediata, non? Entón, agora facemos check e, efectivamente, temos un 100%. E outro posible exercicio sería que número de teléfono temos que chamar para avisar as emergencias, pois temos que chamar o 112, entón xa non son o 100%, que este número é o número de teléfono xeral, non son España, senón na maior parte dos países, de hecho unha explicación. Non temos que chamar o 012 porque este teléfono para avisar a presencia de millobrutinas, nin o 091 porque para avisar a policía. Ok?